Ao longo de oito días, a ICC Week reuniu a máis de 9.000 persoas nos diferentes actos e propostas organizadas nesta edición. A recuperación do alpinche ou a exposición sobre os Beatles forman parte do legado que deixa. Precisamente esta mostra, que permanecerá aberta até o mes de xuño, ven de incorporar unha nova peza á escultura de Ringo Starr e creo que, que, bueno, que cumpriu o seu cometido a ICC Week, naceu no seu momento para que Ourense tivera visibilidade, a ten, son oito ediciós, despois fixemos outro tipo de eventos, como organizar en solitario o Festival de Cinema de Ourense, que é tamén é un evento internacional, que este ano vai por a súa 27ª edición, ou, eh, noutro orden de cuestións, como tecnolóxico, facer a Ourense Mobile Week, en colaboración coa Mobile World Congress de Barcelona, no ano 21, este ano 22, no ano 23. En definitivo, unha serie de, de cuestións eh, culturais, creativas, que sen dúbida van no ADN da institución deste goberno provincial, que pensa sempre en clave de Ourense dende o local, ato máis global. Estamos nunha exposición digamos, dos, das, perso das personaxes máis globais que hai no mundo da música, auténticos iconos do século XX e do XXI, todavía en activo, dous deles, e polo tanto ese é o sentido e a filosofía desta ICC Week que cumpliu todas as expectativas non solo cualitativas, sino tamén cuantitativas e que presaxan unha edición no ano 2023, na que estamos a traballar tamén que tamén deixará pegadas importantes.